Boas, son Benito e vou explicar como nesta actividade de eficiencia luminosa podedes co voso móvil observar o contido espectral, é dicir, as cores de diferentes fontes de luz. Este espectro pode permitir identificar a tecnoloxía que emprega a fonte luminosa e así, por unha banda, valorar a súa eficiencia luminosa, esa capacidade que ten a fonte para iluminar de forma óptima cos mínimos recursos enerxéticos posibles e, por outra banda, valorar a súa perigosidade. Con esta información poderedes valorar se a fonte de iluminación é segura, sostible e moderna. Na caixa ides atopar un recortable para construir o espectroscopio xunto coas súas instruccións e tamén unha red de difracción que teredes que recortar en pequenos anacos de acordo con esta plantilla. No voso centro ides precisar cartolina negra, cúter, tesoiras, cinta adhesiva translúcida, unha ferramenta con cabeza cha ou redonda, pegamento, regra, unha goma e o teléfono móvil. Unha vez armado o espectroscopio, colocaredes a rede de difracción na cámara do voso teléfono móvil, facendo incidir a luz por a fenda da parte superior e asustaredes ata que vexades unha serie de liñas coloreadas na vosa pantalla, o espectro da fonte de luz. Unha vez situado o espectroscopio, podedes fixalo cunha cinta aillante ou cunha goma para estar máis cómodos e xogar despois co zoom da propia cámara para ter o que son as liñas coloreadas na maior parte dela. Agora é o momento de que empreguedes o vosso espectroscopio na casa, na escola, no exterior, con diferentes lámparas para ver o espectro. Aquí teño algunhas imaxes tomadas co meu teléfono que logo podo comparar con un catálogo en liña para identificar a tecnoloxía destas lámparas. A espectroscopía é unha ferramenta fundamental da ciencia e da enxeñería e permítenos identificar gases, líquidos e sólidos. De feito, o helio foi descuberto por primeira vez analizando a luz solar e moito máis tarde na Terra nunha mina de gas.